Bueno, pois o meu nome é Miguel, vale, para que non me coñezades, que supoño que xa me irán de parte das persoas que están aquí. É un placer estar de novo na librería Cartabón, non? Que para min é un espazo de liberdade e de esperanza, e un dos fogares que ademais teño. E hoxe vimos aquí a falar de... Bueno, Inés non creo que pense, non creo que pense que imos falar do seu libro, porque en realidade vou falar do meu libro, non? Porque unha vez un libro publicado xa deixa de ser da autora neste caso, e pasa a ser de todos e cada un de nós. Para min é un libro, bueno, moi especial porque, sen emocionarme en exceso, pero bueno, foi o último libro que, non sendo algo escrito por min, que lle lín a miña nai, non? Neste caso no proceso que ela viviu coa enfermidade, bueno, que tivo ata que faleceu, non? Entonces foi un libro co que compartín así moitos intres, non? E claro, eso de acuruxar, non? Eu xa hai unha palabra que é de arricuncharse, non? Abrigar a alguén para protexelo, especialmente do frío. Entonces, bueno, foi unha cousa como que acompañoume nesa etapa, non? Que forman parte tamén da vida. Aproximar entre si varias cousas, particularmente as brasas ou a leña para avivar o lume, non? Non sei, hoxe estamos aquí e sentimos, a pesar do frío que fai fora, esa caloriña, non? Da compañía, da amizade. E, bueno, a última acepción, encoller o corpo para esconderse, protexerse do frío, pues, un ataque, etc. Entón, é curioso porque, bueno, é un libro que xa dende o propio título, a min, como lector, encántame o feito de ler con un dicionario preto de min, non? E, bueno, que aportoume moito que foi en vocabulario. Un libro dinámico, sabes, vivo, no que, bueno, neste caso o lectorado, sinte o paso do tempo, non? Eu percibín como o paso do tempo. Entón, hai unha primeira pregunta que quería facerche, que é en canto tempo se teceu este libro, non? Que etapas evitais? Porque, non sei, dame a impresión de que bueno, que hai están aquí moitas etapas, non? Moito tempo. Pois mira, para precisar o tempo hai que preguntarse cando empezou todo isto. Sabedes que polo Día das Letras Galegas todos os anos se dedica pois a un escritor falecido, pois polo menos 10 anos antes, non? E no 90 pois dedicábase ao poeta lugués Luís Pimentel. Entonces o Colexio de Pedrafita participaba e eu pois mandei un poema. O día de antes pois chamaron a casa, a aldea na que había un teléfono público, chamaban e viñan ca razón para unha hora despois, e non pensedes que tiñamos 3 móviles cada unha casa nos 90 ali por Pedrafita. E entonces fomos ao que é o Pazo de San Marcos, que é a Diputación de Lugo, e a min entregaban o premio Manuel María. Entonces, claro, imaginadevos, agora con 3 meses poen un pasaporte a un neno e cruza a outro lado do mundo. Volvemos ao mismo, nena da aldea, chega ao Pazo de San Marcos e aqueles poetas todos, pois eu quedei impresionada. Entón quedou sempre ese run de o poeta Manuel María. Que paseo a poesía de Manuel María descubro máis tarde, porque é unha poesía para adultos. E entonces pois empecei a relacionar co mundo e ca xente tamén ca poesía. Entonces eu escribo desde nena. Que pasa? Que nos últimos anos pois a poesía madura, hai poemas, xa veremos, de compromiso social, de reivindicación, de esperanza. E claro, os poemas da infancia non son os poemas da década dos 30, que xa pasamos hai uns cuantos anos. No 21, pois bueno, houve un proceso vital que toca poñelo freo e aí pois madurei este traballo. Todo publicado nos últimos 20 anos. Eu antes pensaba que un libro de poesía empezabas a escribir pim pam un detrás do outro. Un libro de poesía ten que ter un fío. E neste caso, pois é a vida. E ir lendo as emocións ao largo da vida. E está organizado en 4 estacións. Sí, o paso do tempo, ademais, é como a través da paisaxe, non? A paisaxe que vai cambiando, as fases incluso da lúa, non? Porque aparecen nos poemas, advertín eso, e os lugares, porque veis unha xeografía vital, porque está Lugo, está Compostela, está Navia, Counavia, que é onde nace Río Navia. Sí, Counavia, Pedrafita, non? Sí. Vale. É dicir que hai unha xeografía, é un libro moi vivo nese sentido, non? Que percibe o lectorado velo ese movimento do que ti falas, non? De feito, empeza cun primeiro poema que é a palabra, que é como o xermolo, non? Do que parte todo, e vai decorrendo, e o último poema é pois un alegato a que a vida tampouco era tan difícil. Para min este libro é como un remate de ciclo e agora empezamos outro, que pode ser un remate de o que é a vida en sí, non? Sí.
É un libro que quer manter a raíz. É dicir, sabedes que en Galicia hai 3 bloques lingüísticos, eu pertenzo ao oriental, o dos camións, xamóis e tal, e o feito xa de titulalo Curuxar xa é un alegato aquelo, non? Cando nos chorábamos de nenas, dicía a miña mai, vide o curuxol. Pois de aí vengo de curuxar, é dicir, esa última entrada que ten o dicionario, nos usámola para abrigo, esa aperta, ese sostén, esa protección. E despois veredes en belgas, veredes fachinelo, é dicir, que dentro dese bloque oriental, o que pola fala, se non queda escrito, pérdese. E desgraciadamente asistimos a pérdida de lectores e de xente que fale realmente o galego. Agora eu vexo que no cole de Pedrafita todos os nenos falan castelán. Un colexo de montaña, entón, pois, neste libro pois, vai quedar ese vocabulario para sempre. E despois é un libro que tamén quero que se sinta a música que eu podo escoitar, e tamén a música do que me rodea. A montaña, o mar, hai un única exclusivamente para as mareas, é dicir, que máis música que as mareas, non? A presenza da natureza é moi forte, logo aparte a riqueza en termos en árbores, por exemplo, en tal, dicir que eso percíbese. Eu a palabra non me vou resistir porque non vimos a falar do teu libro, do noso, non? O primeiro empeza así, non? A palabra armónica no seu itinerario polas estacións procura o equilibrio. En tempo de resistencia e coidados, o silencio no seu bico, xogando a ser verbo. Había os cantares da memoria. E curiosamente, claro, eu estaba nunha etapa na que pues, a persoa que estaba perdeu a capacidade de falar, non? E entonces, claro, eu escribo non, no libro, mamá, o seu silencio, os coidados, os agarimos, a memoria de ambos nos meus beizos. Non? Entón é curioso como na lectura do libro, o libro vai dialogando, sabes? Me refiro neste caso co lector. Falabas do tema de ti, do proceso. Eu por momentos, escribo aquí, non? Confundo a Galicia contigo. Sabes? O sea, confundo, non? No sentido de que, bueno, acaso se non personificas ti a Galicia que realmente eu defendo, non? A Galicia orgullosa, no sentido de mirando cara ao futuro, construindo, pero logo pejada, non? Pejada a terra, co ese raizame, non? Ese raizame que, bueno, ti falas falas en poemas do que desaparece, non? Do futuro da aldea, da lingua. Non sei se será unha das preocupacións que tiñas conscientes ao escribir o texto ou algo que aparte que vai saindo así de... Claro, eu marcho de Pedrafita con 13 anos. Lugo, Santiago, Vigo, volvemos a Lugo. Entón, daste conta que aquelo mantemos os que nacemos ali ou aquelo vaise. Porque sí, moi ben, ruta polo Caurel, ruta polos Ancares, pero venres, sábado e domingo. O lunes a xente volve á cidade. Entonces, se non apostamos nos por el. Entón, este libro que quere reflexar? Pois o que eu son, vale? A maioría da xente que está aquí conoceme pois a medicina, pero eu son Ancares, eu son territorio, lingua, compromiso e tribu. Como que isto, pois que temos aquí, pois é a tribu, non? Que cada un vai facendo a tribu. Con respecto a Galicia, que é Galicia? É unha demarcación xeográfica, pero a Galicia somos nós. Todos, cada un, ten que aportar a nesa tribu na que está, nese microcosmos, pois a súa parte. Somos nós e a fala. Dentro de ti tes, claro, falamos de Manuel María, non? Vale, Manuel María volve. Eu recollendo os teus versos, non? Os alaxes son sentenzas firmes, prendidas a un pasado que precisamos pechar, ofrendando sangue nova para guindar futuro á aldea. Haberá que volver repensar as historias para manter a lenda. E claro, eu vexo aquí falas de Galicia, de futuro e pasado, estableces unha reflexión seria. É dicir, a mí lévame unha reflexión seria, non? Esa preocupación polo noso, polo futuro, falando así como dixo a nota aquí das sustancias do poema, non? Ese de o pobo, que falas do pobo na Ribeira Sacra tamén, do traballo, non? Do traballo contra todos os elementos. Contra todos os elementos. E que siguen sobrevivindo. Sí, sin lugar a dúda. E aparte hai un verso moi fermoso que afirmas e noutro poema preguntas, e o de se temos dereito a soñar. Sí, porque neste poemario, como é na propia vida, estableces un diálogo entre a tradición da que veño e esa reivindicación de que é necesario repensarlo todo
para poder mantelo, vale? Estamos ca inteligencia artificial e necesitámola para sobrevivir no traballo, nas relacións, na comunicación entre nós e co mundo, pero sempre desde o equilibrio e mantendo pois o que nos une a todo o que nos rodea. Sí, sí, sí. Bueno, eu percibo o camiño, así a medida que vou así avanzando, a miña percepción agora xa falo como lector, non sei se é real, de que vamos indo de temas así como máis xerais pouco a pouco, voume atopando relatos máis íntimos, non? Voute atopando a ti en distintos estados, en distintas etapas, non? De feito, bueno, anotei aquí a topa profesional de medicina, neste caso, non? Que eu coñecía en varios poemas. Sabes que hai algúns que puxen ya ali un corazón, me pude resistir a tal. Entonces, bueno, pareceu unha parte, un relato, anoto da lectura íntimo e sosegado. Pareceu un exercicio de madurez. Gustoume moitísimo porque percíbese moito no texto, como cho digo, a sabedoría das cousas importantes, vale? Que eso non está relacionado co tema da formación que unha persoa ten, sabes? Non sei se me explico. E iso é moi interesante porque é algo que tamén considero que antes atopábalo moito, cando falabas con xente, non, de diversos sitios, ou da aldea, atopabas esa sabedoría das cousas que realmente importan. Sí, é dicir, pola profesión, pois atopámonos con miserias, con dor, con sufrimento, e está todo totalmente tecnificado. De feito, non hai aquí residentes, pero o primeiro que chegan agora, chegan a formarse, e o primeiro que piden é un ecógrafo. E perdeuse esa esencia do médico humanista. Escoitar, sentarse, falar, ver, a ver que pasa. Agora é a técnica, o ecógrafo, taca, resonancia, e iso hai que extrapolalo ao resto, non? É dicir, temos que ver como se relaciona a xente, que, por exemplo, no caso da consulta, que familiar o acompaña, que relación hai con ese familiar. Porque moitas veces, pois é unha dor de cabeza, unha dor de xoño, pero hai outra historia. Pois hai non chego a fin de mes, estou preocupada polo meu familiar, estou fora do meu zona de confort, e iso, pois, maniféstase exteriormente. Entón, temos que ir máis aló. Que pasa con todo isto? Pois eu veño dunha zona moi ruralizada, que agora, bueno, pois está xa máis urbanizada, pásanos unha 6 a Madrid, que, bueno, caeu agora, pero volverán a levantar, e sí que chegaron as cousas, pero de base, eso, a raíz, o territorio. E despois tamén quería, porque hai algúns poemas que incluso se lles podía poñer música, non sei se chamar as tanxugueiras, a que poñan aí, entón xa isto é un bestseller e tres. E hai un poema que incluso se podía musicar, que o lerei despois, daretes vos conta que ten unha cadencia que se podería musicar. Tamén como un alegato a eses cantares que todo o inverno, non había nin internet nin nada, pois había filandón. E meu avó materno pois era un gran contador de historias, e iso transmitiu yo a meus tíos e a miña nai, esa forma de contar, e como dicía el, é de cantar. Entón, pois, eso tamén, pois, para min é importante. Para min é como un agradecemento a todas as cousas que tuve a oportunidade de vivir e de compartir. Eso, no que digo, na primeira fase de vida, os primeiros 40 anos. A primeira fase. A primeira fase, claro, ten que haber segunda volta, senón... Así me gusta. Bueno, eu dixía que he notado, bueno, teño alguna anotación, pero bueno, de canto de ti hai na soidade do poema, é dicir, pero non fai falla que me contestes, pero eu, sabes, canto de ti había nese poema. Logo, é unha gozada o fito de aparte cando lees un texto e en realidade escoitas a voz, non? Ten a capacidade de que o texto levarche a voz dela, non? Que eu supoño que a que coñezades é unha experiencia que ides vivir e moi bonita, non? E, bueno, en definitiva, unha escrita que busca, sabes, para min, aparte, collo as túas palabras, non? Unha escrita que busca na poesía xa mantendida para perdurar, para o anhelos ir loitando por un futuro, aínda que sexa imperfecto, non? Que encantoume, aparte, foi unha, non sei, unha frase así que me gustou moito. E entonces, eu con todos estos versos, vale, con todos estos poemas, que isto que ti non sabías e tal, e o que construí foi collín os teus versos e fixe un exercicio de poesía, vale? Se incorporar unha palabra miña. E a min saiume isto, non? Que ven a ser así como a palabra armónica, o silencio, o seu bico, os cantares da memoria coas perliñas da chuvia, lingua, a nosa dende o profundo da alma, nai, herdeiros da esperanza, loitando por un futuro aínda que sexa imperfecto, con orgullo e lealdade, sen someterse, nai,
Somos como as flores no universo das presas. Temos dereito a soñar en forma de voz, sen desacougarse, sen pauferros, contra a dor superficial na necrópole da tarde. Así, a modo, a poción sosegada, o alivio tardego, das feridas da pel ou das entrañas, o silencio buscado, nai, a calma propia, a curuxar dende o profundo do corazón. E eu faría unha pausa e engadiría: a súa niña abría asás para seguir con vida na fragilidade da noite. Pero que primeiro un aplauso. E bueno, e deixo vos con Inés, que vai falar do seu libro, que é noso, de todos, e para min como lector a verdade é que, bueno, é unha gozada estar aquí, e foi un libro que non somente polas circunstancias, xa prestoume moito porque gústame precisamente os libros que me fan crecer o meu mundo. E este libro fixo que crecera, porque aparte de engadir un montón de palabras, como podes ver que fun anotando, vale? Gustoume esa percepción, no? da raizame da terra, é a Galicia que eu soño, que eu penso que pode ser, non? Sabes, que está chantada na terra e que está mirando para o ceo. Entonces, bueno, dar as gracias pola oportunidade de estar aquí e acompañarte, e dar as gracias polo feito de escribir este libro. Gracias a ti. Bueno, xa fomos dicindo xa todo máis ou menos o que quería decir, e falabas da poesía. A poesía, pois, para min é un dos xéneros máis íntimos, non? Porque podes falar de moitas cousas, pero no fondo pois hai a túa esencia. E podes tratar moitos temas e escudarte en metáfora, pero no fondo pois a poesía é o que escribe. Que pasa? Que en función de que en que etapa da vida estés ou por que circunstancias pasa, eu algún poema escrito fai 10 anos leo hoxe e digo, pois hai que lle dar outro toque, e a vos pasar o mismo, eso espero. Entonces agora o libro xa é voso. Eu reivindico a poesía como un antídoto, vale? Estamos correndo para todos lados, que si presa, entonces hai que remeter outra vez eso, a gratitude, a lealtade, outra forma de entenderse co mundo desde a xenerosidade, a fraternidade, que pesada é, pero que ao final é o que nos vai a quedar, non? E eu, pois, 11 anos facendo o traxecto Santiago-Vigo, Vigo-Santiago, esas voltas a Santiago no tren, pois, deume tempo a pousar o que traía das últimas 24 horas e a decir, porque moitas veces é cara onde imos, non? E eso, e a poesía para min tamén é esa capacidade como individual de pensar, non? Porque agora estamos los grandes medios que nos meten aí pum pum, e entonces, e que perdure esa capacidade, e que perdure a palabra, e que perdure a memoria, porque agora parece que todo é estacional, non? E contra esa estacionalidade, pois que perdure pois algo máis. E despois o que decíamos ao principio, hai que volver a humanizar os espacios propios, os espacios compartidos, e sí que necesitamos a tecnoloxía, pero mantendo pois ese humanismo, non? E sobre todo pois moitos dos que estamos aquí, a maioría no traballo que temos, pois como se pode estar replanteando que a profesión sanitaria haxa que volver a humanizala, que teria que ser a máis humana, non? Que traballe pois ao final co máis importante que temos, non? Que a vida. E entonces, pois bueno, xa dúas cousiñas do libro, e despois pois lemos acompañados de Marina, unha violinista que esta tarde nos acompaña, 7 poemas. Van a ser 45 poemas. Hai un primeiro poema que é a palabra, non? Sementamos, van ir pasando as estacións, e son estacións de vida, estacións pois temporais, e ao final pois hai un alegato final onde vades a ver que pois tampouco era tan difícil todo isto que nos pasa, non? Cada estación está introducida con unha foto que fai referencia ao propio da estación. E eso vades a topar, pois, o que decíamos antes, non? Vades a topar ancares, vades a topar compromiso, sobre todo social, lingua, territorio e fraternidade, que no fondo, pois, eu creo que é o máis importante que nos temos que levar, pois, deste paso por aquí. E xa para finalizar, pois, decíamos outro día en Santiago, e a ti que fontes teis, non? E creo que estamos nunha comunidade, nun país, pois, con moitas fontes das que beber. Temos a Universal Rosalía, falando de mulleres, e despois pois vimos de ter 2 anos consecutivos a 2 mulleres aí, a Luisa Villalta e a Xela Arias, non?
E están voces, nos últimos anos, emerxendo voces que están sentando na literatura nacional. Temos 3 premios nacionales, Chus Pato, Olga Novo, Yolanda Castaño, Elena Villar e a súa filla María do Cebreiro, co cal, a nivel de literatura galega, nestes momentos, poesía feita por mulleres, No, podemos estar mal non estamos. Podemos estar, eu creo que orgullosos. Moi orgullosos, sí. E agora, se vos parece, pois recitamos 7 poemas, e despois dialogamos o que queirades. Eu coño os que máis me gustan, despois. Sí. Tardes de treboada. Arden os lóstregos no ceo, e o loureiro bendito no lume. A fragilidade da beleza a piques de caducar tradúcese en amor sincero. No ancoradoiro da escrita, os versos arman ponticelas para cruzar cara a eternidade. O resón das póstremas décadas somerxe os retratos nas circunvolucións temporoparietais, desexoso de recibir estímulos para seguir vivo. Os medos atopan a cubillo na folla en branco. No espazo dos soños, o norte axexa o seu tempo e toma lento para encordar un horizonte por debuxar, cando o tempo estiñe despois da treboada das ideas. As pontes. Conscientes da necesidade do equilibrio das historias, como apuntadas con fío de seda de tramado intradérmico, érguense para construir estructuras sólidas. Sobre a auga remuiñada nas ourelas nunha contemporaneidade frágil e indecisa. Achegan as beiras da pel ferida, os lindes da terra herdada e dividida, os irmáns, a memoria, o binomio indisoluble, a morte no ciclo da vida. A soidade do poema. Nesta beira do Atlántico escribe versos en asonancia nas regañas do azul místico do océano. Deseña peúgos de encaixe de Flandes nos nocellos resoltos dos pícaros. Tatúa estrofas de banda deseñada na area revolta por ondas salgadas de xuventude. A soidade do poema. Agasállanos coa seguridade do fondo do mar, cara onde esvaran as pegadas dos seres queridos e da vida interrompida. Mitiga o útero infértil o padecemento da idea enxendrada da maternidade. Virtude, sí, a da soidade do poema, por ser a tulla de perdón e piedade, que aflorará na procura da xenerosidade dos días. Do outro lado do outono, asóllanse os fungos, arrodéase o pan, o asubío nos beizos do canteiro tende rende sobre o mar. Na necrópole da tarde, aniñan os sonhos pasados do verán, mal pocados ou non. Temos dereito a soñar? Refunga a zanfona, ruindade ou que será? Pórtanse xoias nos pulsos contra a dor superficial. As rúas xa non se enchen coa voz da protesta. Bueno, Counavia, donde nace o río Navia, que é a miña casa, non? Counavia. Senteime no pontigo pel do val do Navia. 21 gramos. A alma que enche os ocos da muiñada que pretende volver ser. O vagalume dos acentos cromáticos mantén as curvas de acuarela sobre Counavia, onde semella percibirse o erotismo del violón de inglés. Baixo o río falangueiro na lingua das 7 vogais, narrando historias pasadas, coa liberdade da ingravidez, sen necesidade de palabras de honor. O noso sentir latexa dende o carozo existencial, tentando superar sen receo a impresión arraigada do debalo xeracional sobre o val. Espín,
a se encargar de que non adoeza a memoria, para combater a cómoda e perigosa amnesia, de enxertar o resón pasado do ideario dos trabucos dos escapados nas curvas sobre a presa do Batán antes de entrar no Valigato. E xa para rematar, tempo de garda. A aurícula dereita non prende o sono, a miodarona quebra o ritmo da arritmia. No tempo regalado, Kohler experimenta o roer do tempo e das promesas. O bisturí guiado esfórzase en deixar os bordes limpos. Unha flor estirpa e adora a Dorian polos amigos que perdeu. Testemuña a que esporse, mimando as enrugas sobre a pel. Pacífico compañeiro, co que as viaxes de ida e volta camiñan da man. Fora, lúa chea. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta difícil que facerlle aquí a autora. Fácil tamén se admite, non? Bueno, pois reitero o agradecemento. A verdade que enchera así a tarde, e, bueno, enchera a vida de poesía, considero que debería de ser unha obriga, non? Como amante da poesía, unha das miñas preocupacións, de feito, é achegarlle a poesía a rapazada, non? E que medre con ela. E a verdade é que, bueno, eu considero que as vidas que transcurren da man da poesía, ou que teñen a poesía como amiga, e por poesía falo que a poesía é a palabra musicada, non? Dicíanme no conservatorio que o xérmolo da música nese sentido, non? Aquí falas de cantares, hai a palabra, hai o conto, hai a oralidade, non? E entonces, bueno, considero que esas vidas son moitísimo máis bonitas, polo menos. Para nós, sí. Para nós, sí. Entonces, bueno, se non tedes ninguna pregunta que facerlle, non sei se... Eu agradecerche a ti que viñeras aquí a introducir, e sabes que nos conocemos fai anos, e sempre, pois, compartimos moitos temas, e un era este, a poesía e a idea que temos de país e de futuro e de esperanza. A Marina por acompañarnos, e a Cartabón, pois, por facilitar este espacio e este punto de encontro, e bueno, e a todos vos, que xa sabedes que, bueno, pois por circunstancias a miña vida non está en Vigo, pero que todos os que estades aquí, pois sodes, pois, a tribo de Vigo, e, bueno, e que sabedes que formades parte xa da miña vida, e bueno, e dese de valar polas estacións. Gracias. Vale.